Solamente estou falando con unha persoa por Skype. Non lle podo ver a cara porque a cámara tena estropeada, avariada. Cantas fotos temos ti máis eu subidas nas redes? Cantas? Miles. Así que malo ten unha foto de carne. Levamos moito tempo falando, somos amigos, non? Amigos, sí. Encantoume de onde? Estou deixando repetir, Anda, mándame unha foto para levar mellor o día. Mais pegaron a porfa. A ver, que parte non entendes de que non quero? Non quero, xa está. Seguro que no Insti interesan outras fotos nas que sabes ti só. Como me deixes, basta repetir. Hai moitas formas de ciberacoso, como publicar rumores nas redes sociais, compartir fotos ou vídeos vergoñentos, ameazar a alguén nas redes, compartir información privada de outra persoa, crear contas falsas e publicar información para avergoñar a alguén. Non, quiso pasar as pelis nada máis, home. Que va? Molouche. Teu non sei cantos likes. Como tes ti os meus contrasinais? belenmece@2008. Contrasinal 12358. Son Estivali. Tamén sufrín un acoso reiterado en redes sociais. Eu tamén sentí medo. E chegou un momento no que ese medo sobredimensionaba todo.